Ola, mediante esta presentación pretendo dar algunhas claves para axudar a traducir os textos de Eutropio, que é un dos autores prescritos para a proba de latín da Sabau en Galicia. Eutropio foi un historiador romano do século IV despois de Cristo. Estivo ao servizo do emperador Valente, para quen precisamente escribiu un resumo da historia de Roma que titulou Breviarium. A pesar de que non pertence xa á época clásica, na súa prosa pódense apreciar os trazos daquel tempo de literatura latina, sobre todo no uso dos participios e tamén na orde de palabras, tanto dentro da oración simple como da composta. Este texto, como todos os que aparecen na Sabau, presenta un título. Convén fixarse nel para ir creando na nosa mente un contexto que nos axude na traducción. Neste caso, cabe esperar abundancia de nomes propios e léxico de tipo político e militar. Para dividir, como dicíamos, o texto en unidades máis pequenas, convén fixarse nas pausas fortes. Entendemos por pausa forte un punto e coma ou dous puntos. No texto que imos traducir, hai un único punto despois da palabra est, tal como se ve nesta imaxe. Agora deberemos poñernos a traballar co primeiro bloque e observar cantos verbos en forma persoal hai, é dicir, verbos rematados en o, st, mustis, nt, desinencias activas, r, eris, tur, mur, mini, tur, desinencias pasivas, ou i, isti, it, imus, istis, erunt, é dicir, as desinencias exclusivas do pretérito perfecto. Neste fragmento atopamos dous verbos en forma persoal, rupit e est. Como o verbo é o núcleo da oración, deducimos que nos enfrontamos aquí a dúas oracións. Pensando nunha tradución, a oración é a unidade mínima de significado. Vai ter sentido por si mesma, e se dividimos o texto en oracións e as traducimos unha por unha, teremos máis posibilidades de éxito. Por unha banda, porque canto menor sexe o volume de texto que abordamos cada vez, máis doado en principio será o noso labor. E pola outra, porque con cada oración traducida iremos creando cada vez máis contexto, o que fará que, segundo nos vayamos achegando ao final do texto, traduzamos con maior seguridade. Para levar a cabo isto, é clave saber identificar os límites de cada oración, e no propio texto hai elementos que nos axudan. O estudante de latín coñece ben a tendencia deste idioma literario a colocar o verbo ao final da oración. Así, en principio, onde estea o verbo, aí rematará a mesma. Pero deberemos confirmar este feito observando se despois do verbo hai unha conxunción ou un pronome relativo precedidos ou non dunha coma. Neste caso vemos que a continuación do primeiro verbo que atopamos, rupit, aparece a conxunción et. Iso é sinal de que xustamente aí remata a primeira oración. Agora é o momento de abordar a primeira oración, de ínterim a rupit. Ao principio sentiremos un forte impulso de coller o dicionario, pensando que vai ser o noso mellor amigo á hora de traducir. Pero isto non ten por que ser así, dado que no dicionario de latín moitas palabras recollen multitude de significados. Un bo exemplo é o verbo ago, que pode significar dende levar ata facer, pasando por tratar con alguén. Isto débese a que os contextos e autores nos que esas palabras poden aparecer son moi numerosos. Así que, para escoller o significado máis acaído en cada palabra, deberemos crear o contexto máis amplo posible. E como o facemos? Pois partindo das palabras que en cada oración nos ofrezan menos dúbidas. Para iso, antes de coller o dicionario, é recomendable observar ben as palabras do texto e sacar delas a maior cantidade de datos posible sen axuda do dicionario. No exemplo proposto, un estudante de latín de segundo de bacharelato debe saber como mínimo o seguinte: que Pompeius é un nome propio da segunda declinación e que por esa terminación en us debe estar en nominativo de singular. Ademais, debe saber tamén que se pode galeguizar cambiando a terminación en us por outra en o ou, en caso de dúbida, deixar como está, Pompeius. A outra palabra da que podemos sacar unha boa información é pacem, porque esa terminación em só pode ser acusativo de singular, ben na terceira declinación ou ben na quinta, aínda que as maiores probabilidades son para a terceira, porque é unha declinación con moita máis presenza no latín que a quinta. E agora sí, é o momento de coller o dicionario. Del interésanos o significado, por suposto, de cada palabra, pero tamén a súa clase. A primeira palabra da oración, ínterim, ten unha terminación que, en principio, non nos debe facer pensar nun substantivo, un adxetivo ou un verbo, senón máis ben nalgún tipo de palabra invariable, como un adverbio ou unha conxunción, o cal non é nada extraño despois de punto. Con iso na cabeza, acudimos ao dicionario, onde vemos que, efectivamente, ínterim é un adverbio que significa entre tanto, no intervalo ou ás veces.
Podemos intentar reter na memoria estes significados ou, se non queremos, anotalos, por exemplo, enriba da palabra no propio texto. A seguinte palabra que debemos buscar é paque. Xa comentamos antes que moi probablemente pertence á terceira declinación, e sabemos que os sustantivos da terceira declinación son complexos, sobre todo porque o nominativo de singular, a forma coa que a palabra entra no dicionario, case sempre é bastante diferente do resto dos casos. Por iso é recomendable buscar o sustantivo no dicionario polo xenitivo de singular, que adoita aparecer e que nos reenvía á palabra que nos interesa. Para formar o xenitivo de singular da palabra paque, debemos retirar a desinencia em e poñerlle a desinencia is de xenitivo de singular da terceira declinación. Daquela, iremos ao dicionario e buscaremos paquis. E aquí vemos como, efectivamente, o dicionario nos bota unha man e nos di que paquis é o xenitivo de pax, que é a palabra á que nos temos que dirixir agora. Unha vez chegados a pax, vemos que hai varios significados. É importante que nos fixemos nas diferentes acepcións que veñen separadas por dúas barras verticais. O primeiro significado que trae, que normalmente é o máis xenérico para cada palabra, é paz, termo dunha guerra. Despois das primeiras barras verticais aparece tranquilidade, serenidade, e despois das seguintes barras verticais benevolencia, consentimento. Tendo en conta que estamos traducindo un texto que fala de conflitos civís, se escollemos o significado de paz non iremos desencamiñados. Só nos falta atopar o verbo rupit, e para iso iremos ao dicionario e buscaremos a forma verbal máis parecida posible. E no dicionario atopamos rupi, que nos reenvía o verbo rumpo, indicándonos que se trata da raíz de perfecto. Ademais, con isto xa poderemos saber en que tempo verbal está a forma desta oración, xa que non presenta ningún morfema de modo e tempo, senón directamente a desinencia it, característica do pretérito perfecto. Cando chegamos a rumpo, vemos que, como acontecía con pax, o dicionario ofrece varios significados. Para escoller ben, debemos ter en mente o contexto da oración, e os elementos que máis contexto proporcionan son o suxeito e, no caso dos verbos transitivos, como este, o obxecto directo. Por certo, a abreviatura TR que aparece ao principio significa transitivo. Neste caso, a palabra paz será o obxecto directo da nosa oración. Así, significados como fender, abrir ou traspasar non parecen adecuados. Haberá que pensar máis ben en romper ou facer anacos. Estes dous son os que aparecen ao principio, pero non sempre os significados situados aí serán os que máis nos sirvan. Compre ter paciencia e ir probando con cada un, sempre atendendo ás dúas barras verticais que separan acepcións. E recoméndase non mirar dentro dos parénteses, pois neles atópanse exemplos de expresións latinas concretas que usan a palabra coa que estamos traballando, e que só nos servirán se son idénticas ao texto que nos atopamos na nosa oración. Chegados a este punto, e se comprendiches e seguiches ben as instruccións que demos ata aquí, a túa traducción deste principio de texto debe ser algo semellante a entretanto, Pompeyo rompeu a paz. Se non é así, debes revisar os pasos que deches e ver en que te equivocaches. E agora toca enfrontarse á segunda oración que forma este primeiro fragmento do texto que temos que traducir. Pero antes compre aprender algo sobre os participios latinos, porque son elementos que Eutropio utiliza moi a cotío e comprender o seu funcionamento é esencial para poder traducir ben os seus textos. O primeiro que compre saber sobre os participios latinos é que son 4 e non un só como acontece en galego e castelán. Comezamos polo participio de presente, e o primeiro que debemos dicir del é que non ten un correlato nin en galego nin en castelán. En canto á súa morfoloxía, o participio de presente recoñécese porque ou ben remata en NS ou leva a secuencia NT xusto antes das desinencias da terceira declinación. Se remata en NS, ademais, podemos estar seguros de que se trata do nominativo singular. Para traducilo, podemos optar por unha oración de relativo ou por un xerundio. Ademais, o participio de presente é un participio activo, e iso quere decir que pode levar, entre outros complementos, o obxecto directo. Así, o exemplo que aparece nesta imaxe pódese traducir por o can que ve o gato, perségueo, ou o can vendo o gato, perségueo. O participio de presente non ven como tal no dicionario, pero non é difícil atopalo. Hai que quitarlle a forma que teñamos o elemento formante de participio, é dicir, NS, se estamos diante dun nominativo de singular, e a partir de NT, se estemos calquera dos outros casos nos que pode aparecer. Ao revés que o participio de presente, o participio de perfecto ou de pasado, si ten un correlato en galego ou en castelán, o que precisamente nos chamamos participio.
O participio de pasado é bastante máis difícil de identificar. En principio, debemos sospeitar de toda palabra que teña un T ou un S preto do final, sempre que estas consoantes vayan seguidas de desinencias casuais da primeira ou segunda declinación, porque este participio segue o modelo morfolóxico dos adxectivos chamados da primeira clase ou tipo us a un. No caso destes participios, o dicionario axúdanos, pois adoita recollelos, indicándonos a que verbo pertencen. Se buscamos no dicionario o participio do exemplo da imaxe, veremos que aparece como visus a coa información de que pertence ao verbo vídeo. O participio de pasado adoita levar tamén complementos, a maior parte das veces en ablativo, a xeito de complemento axente. Isto é lóxico tendo en conta que desde o punto de vista da voz é un participio pasivo. Así, o exemplo proposto pódese traducir como o gato, visto polo can, fuxiu de contado. O latín conta, ademais, con dous participios de futuro, ningún dos cales posúe un correspondente en galego e castelán. Comezamos polo participio de futuro activo. O participio de futuro activo sí que se recoñece con moita facilidade porque ten un morfema moi característico, é esa terminación en urus a seguindo tamén o modelo dos adxectivos do primeiro tipo. Para buscalo no dicionario, convén seguir a referencia do participio de perfecto, é dicir, quitámoslle o urus a independentemente do caso no que estea declinado, e buscámolo como un participio de pasado. Neste caso sería visus a que vimos no exemplo anterior. Este participio tamén pode levar complementos e, ao ser activo, o seu complemento natural sería o obxecto directo. En canto á traducción, recoméndase utilizar unha oración de relativo cunha perífrase de futuro como verbo. Neste caso, visurus traduciríase que vai ver, e a traducción completa do exemplo sería o neno que vai ver o seu pai lévalle un regalo. Xa só nos queda comentar o funcionamento do participio de futuro pasivo. Este participio recoñécese tamén con certa facilidade porque presenta a secuencia ND seguida de desinencias da primeira e a segunda declinación. Unha vez máis, funciona como un adxectivo do primeiro tipo. A súa traducción é a máis complexa dos participios. Debe traducirse por unha oración de relativo co verbo en perífrase de obrigación pasiva, tipo que debe ser máis o participio do verbo de que se trate. Igual que os demais participios, pode levar tamén complementos. Como este é pasivo, esperaríamos un complemento axente, que neste caso o latín non expresa en ablativo, como é habitual na voz pasiva, senón en dativo. Así, o participio edificanda do exemplo debe traducirse que debe ser construída ou que debe ser edificada, e a traducción completa do exemplo sería a cidade que debe ser edificada por nós será próspera e feliz. Agora imos prestar máis atención ao funcionamento sintáctico dos participios latinos. Os participios latinos funcionan basicamente de dúas maneiras, pero sempre respectando unha regra básica, que é a da concordancia. Desde ese punto de vista funcionan a todos os efectos como un adxectivo. Unha construción moi característica é a aposición, é dicir, o participio aparece acompañado por unha ou varias palabras máis dentro dun período marcado por comas, pero o participio mantén unha concordancia cunha palabra xa mencionada na oración é situada fora do período marcado por comas ou ben sobreentendida polo contexto xeral. A outra construción característica é a chamada ablativo absoluto, que se caracteriza por presentar un participio en caso ablativo concordando cunha palabra ou palabras tamén en ablativo, pero neste caso dentro do mesmo período marcado por comas no que está o participio. Así, a diferenza básica entre a construción en aposición e a construción absoluta é a presenza da palabra coa que concorda o participio dentro ou fora do período marcado por comas no que está o propio participio. Así, a tradución do primeiro exemplo, a do participio construído en aposición, sería o pai, vendo a súa filla en perigo, axudouna. E a traducción do segundo exemplo, a do participio construído en ablativo absoluto, sería feita a paz, os soldados volveron a casa. Na tradución tamén se nota a diferenza das dúas construcións sintácticas. Na primeira, o participio continúa en aposición despois da palabra mencionada anteriormente e que concorda con ele. Neste caso sería o pai. Por iso, primeiro debemos traducir pater e logo meternos na aposición e traducir en primeiro lugar o participio e a continuación todas as palabras que o acompañan dentro da aposición formando os seus complementos. En cambio, no ablativo absoluto, a tradución da construción comeza directamente polo participio, feita a paz. Primeiro o participio e logo a palabra que concorda con el en ablativo. Este xeito de traducir o ablativo absoluto nunca falla e sempre nos lo van a dar por correcto.
Pero, se queremos afinar un pouquiño a nosa traducción, podemos optar por unha construción das que a gramática tradicional adoita chamar oracións subordinadas adverbiais. Neste caso, feita a paz pode equivaler a unha vez feita a paz, unha vez firmada a paz, despois de firmada a paz, ou calquera outra expresión que signifique máis ou menos o mesmo. O participio de pasado ten unha construción especial. Cando aparece en nominativo de singular ou de plural na compaña do verbo ser, vai formando os tempos do perfecto da pasiva. Así, nos exemplos que vemos na imaxe, visus debemos xunguilo a est e traducilo como un conxunto. Neste caso a frase sería: o pai foi visto polos seus fillos. Igual acontece no segundo exemplo, debemos unir victus a erat para traducir Aníbal fora vencido por Escipión. Os participios de futuro, tanto activo como pasivo, tamén teñen construcións conxuntas co verbo sum, pero para non alongar demasiado esta explicación expoñerémolas noutro momento. Despois desta longa explicación sobre os participios latinos, virá ben lembrar a traducción da primeira oración do texto que estamos traballando, e que dicía algo así como: entretanto, Pompeio rompeu a paz. Na seguinte oración observamos a presenza de varias comas, pero iso non debe levarnos a pensar que estamos diante de varias oracións, pois, como vimos antes, só temos un verbo en forma persoal, este. As comas, case con toda seguridade, indican a presenza de aposicións, e as aposicións adoitan levar no seu interior participios. E, de feito, no primeiro período marcado por comas, de Navalia a Victus, temos unha palabra sospeitosa de ser participio, precisamente Victus. E é sospeitoso porque, como dicíamos antes, ten un T preto do final e a continuación unha desinencia que pode ser da primeira ou da segunda declinación. Neste caso, us, que nos fai lembrar o nominativo singular da segunda declinación masculina. Lembremos que o dicionario adoita recoller os participios de pasado, que nos reenvían ao verbo que pertence. Neste caso, a busca é moi sinxela, pois o participio aparece en nominativo de singular masculino, que é a forma coa que os participios de pasado entran no dicionario. Se presentase outra desinencia, victam, victis, por exemplo, habería que quitarlle esa terminación e poñerlle us para buscalo no dicionario. Como se ve na imaxe, o dicionario recolle victus e dinos que é participio pasado, iso é o que significa a abreviatura PP, de vinco. Debaixo de victus aún aparece un sustantivo da cuarta declinación. E a pregunta que normalmente se fan os estudantes cando se topan con esta doble opción é: como sei que teño que escoller o participio e non o sustantivo da cuarta declinación? É unha pregunta oportuna. E a resposta é que cando atopamos esta doble opción, normalmente será sempre participio cando esteamos nun período marcado por comas, como é o caso. Acudimos a vinco e observamos as diferentes acepcións que trae, prestando unha vez máis atención ás dúas barras verticais que aparecen cada certo treito. Por un lado temos vencer, gañar, por outro triunfar, que é moi semellante, por outro convencer e por outro probar ou demostrar. O significado intransitivo que trae neste caso debemos descartalo porque estamos diante de un participio pasivo e os significados intransitivos son incompatibles coa voz pasiva. Para escoller o significado, de novo, pensemos no contexto. Conflitos civis, polo tanto o significado vencer ou gañar parece o máis axeitado. Non debemos esquecer que hai que transformalo en participio, así que de vencer debemos tomar a forma vencido, masculino singular, tal e como está en latín. Agora debemos enfrontarnos ás palabras que aparecen co participio dentro da posición. Isto é moi importante, non debemos saír da posición ata traducir todas as palabras que aparecen co participio dentro dela. Neste caso temos dúas, Navali e Proelio. Ningunha das dúas presentan terminacións que poderíamos chamar amigas, porque en Navali a terminación i aparece tanto na segunda declinación como na terceira, incluso na cuarta, mesmo na quinta. Con Proelio pasa algo semellante. A terminación o pode aparecer na segunda ou na terceira. Tampouco é unha desinencia que nos indique claramente en que caso está a palabra. Polo tanto, o que debemos facer é acudir ao dicionario. Faremos ben supoñendo que en Navali a desinencia é i e que en Proelio a desinencia é o. Así que esas terminacións son as que debemos separar á hora de buscalas. No dicionario atopamos dúas palabras que a primeira vista parecen candidatas a
ser a matriz de Navali, pero a primeira delas, Navalia, non pode selo, porque o dicionario coa abreviatura NPL nos indica que é un neutro plural, é dicir, que esa palabra só pode aparecer en plural e coas desinencias da terceira, que serían a, ibus, ibus. Sabemos que é un sustantivo da terceira declinación porque a terminación ium, que aparece despois de Navalia, é un xenitivo de plural da terceira declinación, precisamente. Neste caso, aquí temos no texto a terminación i. Por iso, a palabra a que realmente pertence a forma Navali é a que está xusto embaixo Navalis e, que é un adxetivo do segundo tipo que segue a terceira declinación e que, polo tanto, no texto se remata en i, pode estar en dativo ou en ablativo de singular. Pasamos agora a buscar proelio. Para buscar proelio, como dixemos antes, retirámoslle o e pensaremos en buscar algún sustantivo ou adxetivo. Neste caso topamos rapidamente a palabra proelium e que ademais nos fai un gran favor recollendo moi poucos significados e ademais moi próximos. Combate, batalla, loita. É certo que a terminación o pode ser unha primeira persoa de singular dun verbo, pero en textos como o de Eutropio, un texto historiográfico e narrativo, a terceira persoa é prácticamente omnipresente e non imos atopar ningún verbo en primeira ou segunda persoa de singular ou de plural. Volvendo a proelium, vemos que ao ser da segunda declinación, como nos indica o dicionario, o caso no que está é dativo ablativo. Se combinamos este dato con que o adxetivo Navali tamén estaba en dativo ablativo, é fácil deducir que Navali e proelio van xuntos, formando o ben coñecido par concordante substantivo-adxetivo. Volvemos agora ao conxunto da posición Navali, proelio, victus. Para traducila debemos empezar polo participio victus, porque está en nominativo de singular e claramente se refire a un nominativo de singular mencionado anteriormente, neste caso que aparecía na primeira oración, Pompeius. Navali e proelio, segundo acabamos de ver, están en dativo ou ablativo. Para traducir eses casos debemos probar con 5 preposicións, a e para, no caso do dativo, e en, con ou por, no caso do ablativo. Combinando isto con vencido, e sabendo que Navali e proelio significa combate naval, parece o máis acaído escoller a preposición en, vencido nun combate naval. Continuamos agora coa oración e vemos que, de novo, veñen un conxunto de palabras limitadas por comas. Unha vez máis, dentro do período non hai verbo, polo tanto debemos estar diante dunha aposición, na que destaca a palabra fugiens, sospeitosa de ser participio tamén. E a sospeita vese justificada pola presenza da terminación NS, característica dos participios de presente no seu nominativo de singular, como xa comentamos. Os participios de presente non aparecen como tales no dicionario, así que para buscar o verbo que pertence debemos retirar a desinencia NS e tamén en moitas ocasións a vogal anterior, neste caso E. Así que o verbo ao que pertence fugiens seguramente sexa fugio ou algo moi parecido. Ao chegar a fugio, vemos que hai dous grandes grupos de significados, os intransitivos e os transitivos. Para escoller ben, compre volver botar unha ollada ás palabras que acompañan a fugiens na posición, pois precisamente esas forman o seu contexto. E aquí vemos que as palabras que acompañan a fugiens na posición son ad asiam. Para un estudante de segundo de bacharelato deben ser facilmente identificables. En primeiro lugar, ad é unha preposición de acusativo que indica dirección cara a onde se vai, traducible por a ou cara a. E asiam, con esa terminación en am, non hai dúbida de que está en acusativo de singular e o seu significado debe ser transparente, non se trata dun false friend. Polo tanto, o conxunto ad asiam é un complemento circunstancial de lugar. Iso exclúe, dentro dos significados de fugio, os transitivos. Volvemos a fugio e vemos que o primeiro significado, fuxir, encaixa moi ben co contexto do que estamos traducindo. E así, a traducción da posición sería fuxindo cara a Asia. De novo, dentro da posición, comezamos polo participio porque está en nominativo de singular e séguese referindo, igual que o facía Victus, a Pompeio. Xa só nos queda dar conta de interfectus est. Nese conxunto de dúas palabras, interfectus é de novo sospeitoso de ser participio. E é sospeitoso porque, igual que victus, ten un T preto do final e unha terminación, neste caso da segunda declinación. Agora, no dicionario topámonos con que interfectus, como tal participio, non ven recollido. Así que quizáis vexamos varias palabras que nos podan parecer candidatas a ser a orixe de interfectus. Temos por unha banda interfeci, que non nos serve porque nos di perfecto e interficio, en todo caso envíanos a outro verbo.
Pero sobre todo non nos debemos quedar coas dúas seguintes, interfectio onis e interfector oris. Por qué? Porque son sustantivos e o que estamos buscando é un verbo. Así que a única solución que nos queda é fixarnos en interficio, que ten dous bloques de significados. Por unha banda, destruir, arrastrar, e pola outra, matar, asasinar. Debemos facer un pequeno esforzo de memoria para lembrar estes significados ou, senón, como xa recomendamos en outro punto desta presentación, anotar esas posibilidades en riba de interfectus. Volvemos ao texto e miramos de novo o conxunto interfectus est. Se lembramos a explicación dos participios, ali dicíamos que o participio de pasado, cando está xunto ao verbo ser, vai formando o perfecto da pasiva. Así que aquí estamos precisamente diante deste caso. Polo tanto, non debemos traducir aquí simplemente arrastrado ou asasinado, senón foi arrastrado ou foi asasinado. Dentro das dúas posibilidades, parece que, escollendo asasinar, iremos ben. Como se puido ver ata aquí, a traducción dun texto latino, aínda dividido en fragmentos máis pequenos, resulta laboriosa. Por iso, antes de continuar, convén que vayamos escribindo o que levamos traducido e ademais que o leamos para nós. Así iremos creando dentro da nosa mente ese contexto que mencionábamos que tan importante é. Ben, pois a traducción deste primeiro fragmento sería máis ou menos esta. Entretanto, Pompeio rompeu a paz e, vencido nun combate naval, fuxindo cara a Asia, foi asesinado. Abordaremos agora o segundo fragmento do texto que, como se pode ver, é bastante máis longo e por iso debemos extremar o coidado. Tal como fixemos no primeiro fragmento, o noso primeiro obxectivo será identificar os verbos en forma persoal. E aquí, de novo, temos dous, tenebat e duxit. Como vemos, a división de oracións dá un resultado diferente ao do primeiro fragmento. En Antonius comeza unha oración que poderemos chamar principal ou non ir encabezada por ningún elemento subordinante. A coma seguinte, xunto co pronome relativo que vai a continuación, indica que esa oración principal se ve interrompida por unha oración de relativo, que chega ata tenebat, verbo seguido por unha coma. O resto é a oración principal, a que pertence a Antonius, e que chega ata o remate do fragmento. Se nos fixamos na oración principal, vemos que dentro dela hai varias comas. Iso significa que no seu interior poden aparecer aposicións ou construcións absolutas, polo que deberemos estar alerta ante a posible presenza de participios. Como dicíamos ao abordar o primeiro fragmento, antes de coller o dicionario debemos observar o texto e ver canta información podemos tirar del a primeira vista. Un estudante de segundo de bacharelato debe saber como mínimo que Antonius é un nome propio da segunda declinación e que está en nominativo singular, que qui é un pronome relativo e que Asiam e Orientem están en acusativo de singular da primeira e terceira declinación, respectivamente, por esas terminacións en am e em. O pronome relativo sempre é un elemento importante ali onde aparece, porque indica o comezo dunha oración subordinada. O pronome relativo ten a súa propia declinación, co cal é conveniente saber en que xénero, número e caso está qui. Non se debe esquecer que o pronome relativo, polo común, fai referencia a unha palabra mencionada na oración principal e que habitualmente está moi preto del, coa que concorda en xénero e número, mais non en caso, porque o pronome relativo cumpre a súa propia función na oración que encabeza. Se sabemos de memoria a declinación do pronome relativo, iremos máis rápido. De todas maneiras, sempre temos na gramática a posibilidade de consultala. Como vemos aquí, a forma qui que aparece nesta oración pode ser dúas cousas: nominativo de singular ou nominativo de plural masculino, traducible por o cal ou os cales. A elección é sinxela, teremos que mirar en que número está o verbo da oración de relativo. Se o pronome relativo aparecese en calquera outro caso, as traducións que propoñemos debaixo das formas latinas neste cadro pensamos que son unha boa guía. Observamos agora o verbo tenebat, que é o verbo de oración subordinada que encabeza qui, e vemos que está en terceira persoa de singular, ademais de estar en pretérito imperfecto por levar o morfema va. Como está en singular, polo tanto, decidiremos que qui é nominativo de singular. Ademais, qui é masculino. Iso debe facernos pensar que o seu antecedente é Antonius, palabra que está en masculino singular, concordando con qui, e ademais está xusto antes del. Deste xeito, a nosa traducción debe comezar por Antonio, o cal, ou ben se queremos Antonio que... A seguir debemos abordar o verbo, porque, ao traducir qui,
que está en nominativo, o que fixemos foi traducir o suxeito, e recoméndase sempre seguir a orde suxeito, verbo, complemento directo, se está presente, e resto de complementos. Para atopar o verbo que pertence a tenebat, retiramos o morfema vai a designancia persoal te, quedamos coa raíz tene e poñémoslle un o. Entón, buscaremos téneo. En previsión de que o dicionario recolla múltiples significados para téneo, debemos levar na mente o contexto da oración subordinada, que nos lo proporciona neste caso sobre todo o obxecto directo, que é Asiam et Orientem, claramente dos territorios. E aquí temos téneo. Como acontece con máis dun verbo latino, o dicionario recolle efectivamente moitos significados posibles. Polo tanto, sen esquecer o contexto que nos lo daba o obxecto directo, como dixemos, é dicir, Asia e Oriente, teremos que ir probando con todos os significados que achega o dicionario e facendo con moita paciencia. Non sempre nos encaixarán mellor os significados que o dicionario achega nos primeiros lugares. Unha vez máis, lembramos a necesidade de prestar atención ao feito de que os significados se agrupan por bloques separados por dúas barras verticais. Así, en primeiro lugar, temos ter, coller, xuxeitar. Probemos. Antonio, que tiña, collía ou xuxeitaba Asia e Oriente. Non sei a vos, pero a mí non me parece moi convincente. Segundo bloque, posuir, ocupar. Antonio, que ocupaba ou posuía Asia e Oriente. Parece que soa un pouco mellor. Seguinte bloque, Antonio, que conservaba Asia e Oriente, e así, un detrás do outro, vendo cales nos funcionan mellor. O bloque que probamos en segundo lugar, posuir, ocupar, e que daba como resultado Antonio, que posuía Asia e Oriente, soa bastante ben, así que poderemos quedarnos con el sin moito medo de equivocarnos. Un pouco máis abaixo aparece un significado como dirixir ou gobernar, que tamén encaixaría ben. Antonio, que dirixía ou que gobernaba Asia e Oriente. Outros, desde logo, como manter ou obrigar, non parecen encaixar ben neste contexto, e tampouco os significados pasivos que o dicionario recolle en último lugar. Debemos ter claro desde o principio que eses non nos serven porque tenebat non está en voz pasiva. Imos agora co resto da oración principal. De novo, debemos anotar e procesar a información que nos dá o noso coñecemento do latín como estudantes de segundo de bacharelato. Así, das palabras do fragmento, sorore, con moita probabilidade, será un ablativo de singular da terceira declinación, como nos indica a designancia e. É certo que tamén pode ser ablativo de singular da quinta declinación ou vocativo de singular dos masculinos da segunda declinación, pero esas posibilidades son moito menos frecuentes. Ademais, no caso de que fose da quinta, tamén sería ablativo de singular, co cal a información sintáctica que nos daría a palabra sería a mesma. Continuamos. O conxunto Caesaris Augusti Octaviani débenos facer pensar no emperador Augusto, se algo aprendemos de historia de Roma en primeiro de bacharelato. As tres formas do nome están en xenitivo de singular, da terceira declinación a primeira e da segunda declinación as outras dúas. De todos os xeitos, eses nomes aparecen no dicionario. Seguimos. Tanto Cleopatram como Reginam teñen a designancia am, típica do acusativo de singular da primeira declinación. E, finalmente, Uxorem ten a tamén coñecida terminación em dos acusativos de singular da terceira declinación, masculinos e femininos. En principio, isto é todo o que un alumno de segundo de bacharelato de latín pode deducir a primeira vista das palabras do fragmento que nos queda por traducir. Unha vez recollidos estes datos, é moi importante saber por onde empezar, porque este é un fragmento longo, con anacos máis curtos marcados por comas. E debemos ter presente o seguinte: a prosa literaria latina ten unha orde de palabras característica que non coincide necesariamente coa que temos en galego e en castelán. Así que, se sempre é necesario aplicar a lógica das relacións sintácticas á hora de traducir un texto latino, cando se trata de fragmentos máis ou menos longos como este, ese principio debe aplicarse con maior rigor incluso. Botemos man, pois, da lógica. Este fragmento é a continuación do que acabamos de traducir. Antonio, que posuía ou gobernaba Asia e Oriente. Debemos ser conscientes de que nese inicio o núcleo era Antonius, Antonio, que está en nominativo singular, e que, polo tanto, é o suxeito da oración. A relativa, que posuía, gobernaba Asia e Oriente, non é máis que un modificador de Antonius, o que quere decir que forma parte do suxeito. Pois ben, como xa comentamos, é conveniente reordenar os textos latinos para facilitar a traducción. Lembremos que o latín tende a situar o verbo ao final da oración, cousa que galego e castelán non fan, senón que, por defecto, a orde sintáctica das nosas oracións tende a ser suxeito, verbo, complemento directo e resto de complementos. Neste fragmento xa temos traducido o suxeito, pois agora debemos colocar o verbo, aínda que en latín estea contra o final da oración. Deste xeito, debemos loitar contra un impulso natural e comprensible,
o de traducir as palabras latinas na mesma orde que aparece no texto. Polo tanto, neste fragmento, debemos pasar por riba de case todas as palabras e ir parar a Duxit. Acudimos ao dicionario para buscar o máis parecido a Duxit, sabendo que ten que ser un verbo, e atopamos Duxi, que nos reenvía a Duco, informándonos de que se trata do perfecto dese verbo. Ao chegar a Duco e ver o que nos ofrece, calquera pode asustarse. Como escoller o significado correcto entre a enorme cantidade deles que aparecen? A clave sempre está no contexto, e o contexto dun verbo sempre son, a parte do suxeito que xa o coñecemos, os complementos, particularmente o complemento directo. Por iso debemos volver ao texto e ver que palabras están en acusativo. Segundo vimos antes, había 3 palabras en acusativo: Cleopatram, Reginam e Uxorem. Esta situación pode parecer anómala, porque no latín e máis nas linguas romances só pode haber un complemento directo. Así que o que debemos facer agora é identificar cal dos 3 acusativos vai funcionando como complemento directo ou polo menos cal é o núcleo do complemento directo. Dos 3, o mellor candidato é Uxorem, porque non vai entre comas e en principio non é susceptible de ser unha aposición ou unha aclaración a algo xa mencionado. Imos buscar Uxorem ao dicionario e detémonos en Uxor oris. Se alguén considera como candidata Uxoriusaum, debe pensar en que Uxorem ten unha desinencia da terceira declinación, mentres que Uxoriusaum é un adxetivo que se declina por a primeira e segunda. Atendemos agora ao seu significado, que neste caso non ofrece dúbidas: esposa. E, se nos fixamos no exemplo que aparece recollido entre paréntesis na segunda línea, vemos que Uxorem está na compaña do verbo duco, presentado aquí co seu infinitivo ducere, con significado conxunto de casar. Polo tanto, a nosa traducción xa pode progresar un pouco máis. Recuperamos o suxeito que estaba ao inicio deste segundo bloque. Antonio, que posuía ou gobernaba Asia e Oriente, casou, a continuación neste caso é doada. Aparécenos o nome de Cleopatra. A relación entre Marco Antonio e Cleopatra é coñecida mesmo do gran público. Non fai falta ser estudante de latín nin de historia de Roma para coñecela. Así, Antonio, que posuía ou gobernaba Asia e Oriente, casou con Cleopatra. Chegados a este punto, non debemos esquecer que nos queda unha palabra en acusativo da que debemos dar conta, e é Reginam. Se nos fixamos, vai a continuación de Cleopatram e acompañando outra palabra entre comas. Polo tanto, é bastante doado deducir que se trata dunha aposición a Cleopatra. Buscamos Regina no dicionario e axiña atopamos Regina, cos significados de raíña ou princesa, dos cales escolleremos o primeiro, que é, con moita diferencia, o máis frecuente nos textos latinos. Buscaremos agora no dicionario a Egipti, que vai acompañando, como dixemos, a Regina nesta máis que probable aposición. A palabra que nos convén aquí é a Aegyptus I, e non a Aegyptius porque nese caso, estando como está a Egipti declinado, deberían aparecer 2 is. Así, collemos a Aegyptus I, que significa Egipto, e, ao rematar en I na oración, deducimos que está en xenitivo de singular, polo tanto, deberase traducir de Egipto. Polo tanto, Reginam Aegypti débese traducir raíña de Egipto. Agora faremos avanzar un pouco máis a nosa traducción considerando, como dixemos antes, que Reginam Aegypti é unha oposición a Cleopatra. Deste xeito, a traducción quedaría ata este punto como segue. Antonio, que posuía ou gobernaba Asia e Oriente, casou con Cleopatra, raíña de Egipto. Co feito ata aquí temos moito avanzado, porque xa temos claro cal é o suxeito, o verbo e o complemento directo. Así, a maior parte do contexto do fragmento está xa conseguida. O que nos falta probablemente será algún tipo de complemento circunstancial, que imos abordar a continuación reparando primeiro na palabra repudiata, e por varias razóns. En primeiro lugar, porque de sorore xa sabemos que probablemente sexa un ablativo de singular da terceira declinación, e de Caesaris Augusti Octaviani xa dixemos que formaba un conxunto, nome propio, que está en xenitivo de singular. O ter preto do final un T e unha desinencia que pode ser da primeira ou segunda declinacións, repudiata resulta sospeitoso de ser un participio de pasado. Para confirmalo, acudiremos ao dicionario.
A palabra máis probable como matriz de repudiata é o verbo repudio. A pesar de que moitos participios de pasado veñen recollidos no dicionario con indicación de a que verbo pertencen, isto non acontece cos participios da primeira conxugación, porque como rematan todos en atus a de maneira regular, o dicionario entende que o estudante de latín debe relacionalos inmediatamente cun verbo da primeira conxugación, que é o caso precisamente de repudio, como indica o número 1 que aparece a continuación da entrada. Para os significados debemos considerar a probabilidade de rexeitar ou repudiar. Confirmado xa o feito de que repudiata é un participio, debemos ter en conta as posibilidades da súa terminación. O rematar en a pode ser se vai pola primeira declinación nominativo de singular ou ablativo de singular, ou se vai pola segunda declinación neutro, nominativo de plural e acusativo de plural. Esta información será fundamental á hora de identificar a palabra ou palabras coas que vai concordando repudiata, pois lembremos que os participios, por norma xeral, van concordando con outras palabras na mesma oración. Só nos queda averiguar o significado da palabra sorore. Xa dixemos antes que confiamos en que sexa un ablativo de singular da terceira declinación. Sobre sorore, o dicionario infórmanos de que pertence á palabra soror, que significa irmá. Aínda que tamén aparecen curmá e compañeira, o significado de irmá é o máis frecuente nos textos latinos. Os que saben algo de francés deben pensar na palabra sœur, que significa precisamente o mesmo que a palabra latina, porque dela procede. É o momento de decidir que facemos con repudiata. Pois, como xa dixemos antes, comprender o papel que xoga cada participio sempre que aparece nunha oración latina é fundamental para entender o sentido da mesma. Lembremos que este fragmento que temos diante é toda a oración principal exceptuando a palabra Antonios, que estaba en nominativo de singular e era masculino. Polo tanto, e tendo presente que repudiata só pode ser nominativo de singular ou ablativo de singular feminino, ou nominativo de plural e acusativo de plural neutro, a única palabra que en toda oración pode concordar con repudiata é sorore. Se isto é así, a concordancia do participio non se dá cunha palabra que vaya situada fora do período marcado por comas no que está o propio participio, senón cunha palabra que vai con el dentro dese mesmo período marcado por comas e que vai en ablativo singular, igual que repudiata, sorore. Todos estes datos lévanos a pensar que estamos diante da típica construción do latín literario chamada ablativo absoluto, e que xa comentamos previamente. Se recordamos, a tradución desa construción debe comezar sempre polo participio, neste caso repudiata, para que podemos escoller o significado rexeitar ou repudiar, e que neste contexto quedaría como rexeitada ou repudiada. A seguir poñemos a palabra que vai concertando co repudiata, irmá, e así o conxunto quedaría como repudiada a irmá. Quedan outras tres palabras que acompañan a este conxunto dentro do período marcado por comas. Segundo vimos antes, tratábase de tres nomes propios que designan a mesma persoa e que estaban en xenitivo de singular. Polo tanto, debemos traducir de César a Augusto Octaviano ou, se queremos simplemente, de Augusto. En conclusión, o conxunto do relativo absoluto pode quedar traducido así: repudiada a irmá de Augusto. E así, por fin, a tradución deste segundo bloque do texto que estamos traballando quedaría máis ou menos como segue. Antonio, que gobernaba Asia e Oriente, repudiada a irmá de Augusto, casou con Cleopatra, raíña de Exipto. Como comentamos cando describíamos o relativo absoluto, esta construcción ofrece certa flexibilidade na colocación dentro da traducción e tamén na súa redacción. Deste xeito, en lugar de decir simplemente repudiada a irmá de Augusto, podemos dicir unha vez repudiada a irmá de Augusto, despois de repudiar a irmá de Augusto ou calquera outra construción equivalente. E, tocante ao lugar que debe ocupar na nosa traducción, pois, como dixemos, hai bastantes posibilidades. Poderíamola colocar ao principio de todo. Unha vez repudiada a irmá de Augusto, Antonio, etc. Ou, ao final de todo, Antonio, que gobernaba, etc., casou con Cleopatra, raíña de Exipto, unha vez repudiada a irmá de Augusto. En realidade, un ablativo absoluto non é máis que un complemento circunstancial algo complexo, e que pode ocupar moitos lugares dentro dunha oración igual que un adverbio. Podemos dicir hoxe, fun ao cine hoxe, fun hoxe ao cine. Xa ia sendo hora de chegar ao final, e agora podemos dicir que temos todo o texto traducido, e que diría máis ou menos así. Entretanto, Pompeio rompeu a paz e, vencido nun combate naval, fuxindo cara a Asia, foi asesinado. Antonio, que gobernaba Asia e Oriente, unha vez repudiada a irmá de Augusto, casou con Cleopatra, raíña de Exipto.
As conclusións a xeito de recomendacións que se poden sacar despois de traballar este texto son as seguintes. Diante dun texto latino, o primeiro que hai que facer é reducir o texto a unidades máis pequenas. Para iso, debemos identificar as pausas fortes, logo buscar os verbos en forma persoal e, finalmente, marcar os límites de cada oración. Unha vez dentro de cada oración, debemos, en primeiro lugar, extraer a maior información posible das palabras sen usar o dicionario. Logo, compre estar alerta diante da posibilidade da aparición de participios, e para iso debemos coñecer as marcas que nos permiten identificarnos. Pasándose ao uso do dicionario, a principal recomendación é ter paciencia e non coller por sistema o primeiro significado que veña en cada palabra. Hai que elixir os significados de acordo co contexto xeral. A miúdo, o tipo de palabra na que máis costa escoller o significado é o verbo. Para non enganarnos, debemos atender o contexto proporcionado polo suxeito e os complementos, principalmente o obxecto directo. E máis nada polo de agora. Fortuna vobisatsit, ou sexa, que teñades moita sorte. E, para rematar, avete adque valete, que en latín máis ou menos é chao chao.